Irán responde ao ataque dos Estados Unidos con bombardeos por todo o Golfo Pérsico e provoca o parón económico de toda a rexión. As bolsas internacionais entran en pánico e sobe o prezo do petróleo e do gas natural. Que tal? Moi boas tardes. Ademais, os aeroportos na zona afectada pola guerra están bloqueados. Non poden sair nin entrar os avións. Hai 30.000 españois atrapados. Un deles é Javier, que quedou bloqueado en Qatar. Estamos ben, estamos nunha situación complicada, pero estamos seguros, estamos tranquilos. Estamos á espera de noticias. Estamos en contacto constante ca Embaixada Española aquí en Qatar e ca Federación Española de Fútbol, esperando noticias. Agora mesmo a Liga está cancelada de maneira temporal. As familias de acollida van ter preferencia en Galicia á hora de adoptar unha das medidas da Lei de Infancia e Adolescencia que comezou a elaborar o Goberno galego. A nosa será a primeira comunidade que contará cun rexistro de familias acolledoras. Un neno nena está en acollida familiar e pase o sistema de adopción, a familia que o estaba acollendo terá preferencia sobre calquera outro para a hora de adoptalo. José Tomé volve á actualidade política. A Fiscalía Superior de Galicia querélase contra él por acoso sexual e abuso no exercicio de función pública. Considera que hai indicios fundados de criminalidade para comezar coa acción penal na súa contra. Tomé é aínda alcalde de Monforte. Denunciárono por acoso sexual na canle interna do PSOE hai 3 meses. Ferraz non resolveu este expediente polo momento. E o expresidente Zapatero nega que favorecer o rescate de Plus Ultra, esa compañía aérea que recibiu 53 millóns de euros do goberno español. Pero lo cierto es que él dice que usted me dio y exigió, incluso dice la palabra, presionó. Es falso radicalmente. Bueno, seguro que no tendrá ningún hecho, ninguna prueba. ¿Ha tenido usted algo que ver en el rescate de Plus Ultra? En absoluto. Canto hai que beber para multiplicar por 8 a taxa de alcolemia? Moitísimo, e as consecuencias son terribles. Provocou un accidente grave en Cuntis un home de 68 anos que multiplicaba por 8 a taxa de alcolemia. Bateu co seu coche contra un tractor, e non detivo aí a súa marcha. Invadiu a beirarrúa xusto no momento en que pasaban por ela un grupo de persoas. A peor parada foi unha muller, atropelouna e está ferida de gravidade. Queremos falarlles da última moda, poñer piercings nos dedos. Escoitaron ben, a última moda é poñelos nos dedos das mans. A filla de Kim Kardashian saiu nas redes sociais con eles varias veces e agora ata hai quen nos pon no sitio de alianzas de boda. Pero ollo coas modas, os médicos non nos recomendan. Nos deportes, alegría norte e sur. O Celta non deixa de apertar o acelerador, consolidas en postos europeos. Victoria importantísima onde en Xirona, con remonta incluída. No Depor respiran tranquilos, non perden a comba do ascenso despois de remontar tamén o seu encontro coa Real Sociedade B. E no tempo imos ter chuvieiras nas provincias da Coruña e de Pontevedra, nubes en Lugo e en Ourense, pero ali apenas vai chover. As temperaturas están baixando, o vento sopra frouxo do norte. Irán dispara o terror no Golfo Pérsico con ataques a Omán, Qatar, Kuwait e os Emiratos Árabes Unidos. É unha das principais zonas de produción de petróleo do mundo e os mercados financeiros entraron en pánico. Caeron as bolsas mundiais, aquí en España o IBEX 35 precipitouse hoxe un 2%. Irán está atacando a Israel e a outros países da rexión con bases aliadas. E tamén se reactivou o conflito entre Israel e o Líbano, pero hai un enclave estratégico porque é a única saída marítima do Golfo Pérsico ao océano. Fálolles do Estreito de Hormuz, por onde se transporta o 20% do gas e do petróleo que se producen en todo o mundo. É este un elemento central no sistema enerxético global e de aí as consecuencias económicas desta guerra. Ademais, é unha guerra, un conflito que vai continuar. طيارة حربية شوف
O presidente dos Estados Unidos promete vinganza despois de que 3 soldados norteamericanos morreran no bombardeo dunha base estadounidense en Cuba. There will likely be more. Before it ends, that's the way it is. Likely be more, but we'll do everything possible where that won't be the case. Os bombardeos aliados están afectando o Líbano, como lles digo, é o principal socio de Irán en Oriente Próximo. Hai imaxes dos últimos ataques de Israel en Beirut, a capital, en outras localidades do sur. Buscan desactivar o grupo islamista Hezbollah. En Europa formouse xa unha alianza con Francia, Alemaña e o Reino Unido, todos eles dispostos, María, a defender os intereses desa zona fronte a Irán. Sí, as 3 grandes potencias de Europa pechan filas con Washington, con quen acordaron colaborar, advertindo a Irán de accións defensivas para destruir a súa capacidade militar se continúan os ataques. Nas últimas horas, Teherán golpeou unha base naval francesa en Abu Dhabi e outra británica en Chipre. Na mentres, aquí en Bruxelas agora mesmo está reunido o Colexio de Comisarios de Seguridade dos 27 para analizar a situación. Von der Leyen xa fixo un chamamento á diplomacia para deter a escalada e tamén a súa propagación. Quiero mandar un mensaje de tranquilidad respecto a esa presunta utilización de las bases. En ningún momento se ha activado ninguna cuestión de este tipo. Hai países que se poderían sumar a esa alianza que acabamos de contar, pero España desmárcase, o goberno rexeita que se usen incluso bases americanas en España como apoio pro ataque a Irán. María Cheda. Iso é, Marta de Arriba, o goberno de España defínese, non vai na mesma liña que as grandes potencias como Alemaña, Francia ou Reino Unido. E máis, esta mesma mañá o ministro de Exteriores, o ministro Álvarez, negou que Estados Unidos estea empregando as nosas bases, as bases de España, malia a presenza de grandes buques norteamericanos nelas. Din non van contribuir a un conflicto armado con Irán. A esquerda, o bloque da esquerda vai aínda máis aló e pide o peche desas bases, das bases españolas. Por todo isto, o Partido Popular está criticando duramente o Executivo. Din que si o goberno de Pedro Sánchez está sendo aplaudido polos criminais e que algo falla, e piden ao presidente do goberno que reconduza a situación e se sitúe ao lado das grandes democracias liberais do mundo. O Ministerio de Exteriores afirma que non se lle prestarán aos Estados Unidos as bases conxuntas de Rota e Morón pro que considera un ataque unilateral que non respeta o dereito internacional. E ao mesmo tempo censura tamén a resposta de Irán. Este mesmo luns o ministro convocou o seu embaixador en España. Para trasladarle nuestro rechazo y nuestra condena a esas acciones injustificadas de Irán hacia los países de Oriente Medio. E condena tamén dos ataques a Chipre, país membro da Unión Europea. Polo momento, España descarta implicarse militarmente. Cada país toma sus decisiones. Sumar pecha filas co socio da coalición. Dentro de nuestra soberanía, primero, instemos a que la Unión Europea actúe por la vía diplomática. Mentres o PP lle pide ao goberno que non sexa ambiguo. España debe estar sin matices junto a las democracias liberales. Al final, algo falla cuando los enemigos de la libertad aplauden al gobierno de Pedro Sánchez. O PP cree que España debe ir cos socios da Unión Europea e da OTAN. Estuve casi 30 horas en el aeropuerto de Doha. Es verdad que algunos salieron antes porque había habitaciones disponibles. No sabemos ni cuándo ni cómo nos van a sacar de aquí. Nesa mesma situación que Simón están 30.000 españois que agora mesmo non poden volver a España. O espazo aéreo está pechado, así que moitos buscan alternativas. Os galegos que residen ali están vivindo a situación con tensa calma. Non se pode ir nin saír. Cancelado é a mensaxe que se repite nas pantallas dos aeroportos. Compañías de todo o mundo suspenderon os voos a Oriente Próximo. O aeroporto de Dubái, un dos que ten máis tráfico no planeta, está hoxe baleiro. La mayor parte
de los espacios aéreos de los países de la región, muy especialmente el de Emiratos, que concentra la mayor colonia de españoles en la zona, están cerrados y por lo tanto no pueden aterrizar ni despegar vuelos. Onte marchei de Dubai por carretera, 6 horas cheguei a Oman. Estar no hall de hotel escoitando bombas interceptar misiles todo o tempo, 170 en menos de 24 horas é horrible. Nesta páxina sobre tráfico aéreo vemos as zonas en avións. De algúns países como Qatar ou Dubai chegan imaxes de ataques. Tel Aviv, en cambio, parece en calma. Estamos ben, estamos nunha situación complicada, pero estamos seguros, estamos tranquilos. Estamos á espera de noticias. Estamos en contacto constante ca Embaixada Española aquí en Qatar e ca Federación Española de Fútbol. En Galicia hai axencias de viaxes que buscan saídas para viaxeiros que quedaron atrapados no conflito. Tamén están reprogramando voos para atraer por outras rutas xente que tiña que facer escala en Doha ou Dubai. Alfonso Rueda agarda que o impacto económico da guerra aquí en Galicia sexa menor que noutras rexións. O suministro de petróleo, de produtos, de combustibles no noso país e, por lo tanto, tamén en Galicia está bastante diversificado e, por lo tanto, o impacto podía ser menor que noutras zonas. E o rei pediu máxima moderación no uso da forza, que se respeten as vidas civís e buscar unha saída diplomática. We call for maximum restraint in the use of force, respect for the lives of civilians and the search for a diplomatic way out of this current logic of confrontation. We call to do so in order to prevent a chaotic situation and outright repression. A denuncia de acoso sexual contra José Tomé entra nunha nova fase. Chega á Fiscalía. O Ministerio Fiscal ve indicios de delito e presenta unha querela contra o actual alcalde de Monforte, Xoel. Sí, segundo o Ministerio Público, Marta, os feitos están suficientemente determinados e posúen indicios fundados de criminalidade para iniciar de xeito inminente esta acción penal. A Fiscalía, polo tanto, move ficha despois de coñecerse unha denuncia presentada contra José Tomé por uns feitos presuntamente delictivos cometidos contra unha muller en setembro do ano 2025. A Fiscalía Superior de Galicia apunta a que eses feitos denunciados poderían ser constitutivos dun delito ben de acoso sexual ou ben de abuso de poder no exercicio das funcións públicas. Lembremos que Tomé se mantén como alcalde de Monforte, pero que dimitirá como presidente da Deputación Provincial de Lugo no mes de decembro, logo de coñecerse as denuncias presentadas a través das calles internas do Partido Socialista, unhas denuncias que abriron tamén unha crise no seo do partido. A toda agora, as denuncias só se presentaran na calde interna do Partido Socialista, onde 6 mulleres acusaban a Tomé de acoso sexual. O caso saltaba a principios de decembro. Nos é moi importante non poñer o foco na propia víctima, pero despois actuamos con rapidez e con toda a contundencia. José Tomé renunciaba á presidencia da Deputación. Que son inocente, que todo isto é falso e que obedece a cuestións políticas supraprovinciais. Tamén deixaba o PSOE, pero non a alcaldía. Goberna en Monforte como non adscrito e grazas ao apoio dos concelleiros socialistas. Vou solicitar a suspensión cautelar de militancia. A última vez que vimos a Tomé con Besteiro foi no pleno en que Carmela López era elexida presidenta da Deputación co apoio do BNG e do propio Tomé, que mantén a acta de deputado. E non hai ningún pacto da vergoña, non? Hai unha nova presidenta elexida pola corporación. Agora o caso elévase ao plano penal, unha das denuncias chega á Fiscalía, o Ministerio Fiscal ve indicios de delito e presentou unha querela contra o expresidente da Deputación. Tomé hoxe non quixo facer declaracións, pero si expresou a través do seu gabinete que agora poderá defenderse e que é a xustiza a que ten que falar. Alfonso Rueda pide respectar a presunción de inocencia de Tomé e apunta que o BNG e o PSDG deben dar explicacións porque pactaron a súa remuda na presidencia da Deputación de Lugo. Utilizar sen ningún tipo de remilgos o seu necesario apoio para manter a presidencia da Deputación, esa é unha responsabilidade do Bloque e do Partido Socialista, que se amparaban en parte en que non se producira ningún tipo de actuación no eido judicial, acaba de producirse. A ver o que din agora. ¿Ha tenido usted algo que ver en el rescate de Plus Ultra? No, en absoluto.
Evidentemente no. No. Yo no he tenido nunca relación con Plus Ultra de ningún tipo, ni nadie me ha pedido nada para Plus Ultra, jamás. O expresidente do Goberno, José Luís Rodríguez Zapatero, comparecía no Senado na Comisión de Investigación do caso Coldo. Negou intervir no rescate da aeroliña Plus Ultra, no que puxo cartos ao Goberno. Zapatero negou influir no rescate da aeroliña Plus Ultra e asegurou que tampouco coñece o seu presidente Julio Martínez Sola. Si le he saludado alguna vez, yo saludo a miles de personas. Sí. O sea, que él no le ha llamado para pedir ayuda. No, en absoluto. Negou tamén que presionara a José Luis Ábalos. Zapatero me presionó para facilitar el rescate de Plus Ultra. Falso. Yo simplemente le leo declaraciones de Coldo, de Aldama, todos mienten menos usted. Exacto. Muy bien, perfecto. Eso es el único expresidente que está bajo sospecha. El único expresidente que está bajo sospecha. Recoñeceu ser amigo doutro Julio Martínez, detido dentro do caso Plus Ultra. Estoy aquí por esa enorme falsedad. Do que se publicou que se reunira con él horas antes da súa detención. É o administrador de Análisis Relevante, compañía da que Zapatero cobrou como consultor e para a que tamén traballaron as súas fillas. Le propuse también que la agencia de mis hijas, Wondefag, pues hiciera las tareas de marketing, de comunicación. Asegurou ter moi boa relación con Delcy Rodríguez e que as súas xestións en Venezuela estaban dirixidas a negociar a liberación de presos. Dixo coincidir unha única vez nun avión con Víctor de Aldama. Galicia inicia a elaboración da que será a primeira lei da infancia e adolescencia, unha iniciativa que quere reforzar o papel das familias de acollida. Gloria. Si, Marta, efectivamente vai ser esa primeira lei que atenda de forma conxunta os menores de Galicia. O obxectivo, como ti dice, reforzar a atención deses menores e tamén protexer os dereitos. En Galicia hai máis de 350.000 nenos e adolescentes. Entre as novidades que vai introducir esa norma destaca o reforzo da figura do acollemento das familias de acollida fronte aos centros de menores. Ademais, as familias acolledoras van ter prioridade para adoptar o menor co que conviven. En Galicia hai alrededor de 350.000 menores que ata o de agora non contaban cunha lei específica adaptada á súa realidade. O anteproxecto que agora bota a andar busca unha protección integral dos dereitos dos menores. Entre as novidades está de impulsar a figura das familias acolledoras, reforzando os seus dereitos. Cando un neno ou nena está en acollida familiar e pase o sistema de adopción, a familia que o estaba acollendo terá preferencia sobre calquera outro para a hora de adoptalos. Crearase ademais por primeira vez un rexistro único de familias acolledoras de Galicia, unha bella demanda das entidades sociais. O obxectivo é que sexa unha lei moi participada. Na que se traballará da man da sociedade civil, especificamente de todas as organizacións do ámbito da infancia e entidades que traballan permanentemente neste sector, así como na protección dos dereitos e tamén no coidado dos máis vulnerables, dos máis pequenos de Galicia. A previsión é ter rematado o anteproxecto da nova lei no primeiro semestre deste ano para logo iniciar a tramitación parlamentaria. Análise tamén do emprego industrial en Galicia. Unha de cada 6 persoas na nosa comunidade traballa nese sector, que medra 3 puntos por riba da media nacional. Dende a Xunta atribúen os bons datos ao traballo de busca de novas oportunidades e a capacidade da nosa comunidade para atraer proxectos industriais. O sindicato Omega convocou hoxe unha xornada de folga de médicos de atención primaria. Segundo Sergas, o seguimento apenas superou o 5% de facultativos. A Xunta xa alcanzou un acordo co resto de sindicatos e pídelle a Omega que se sume tamén. Pola súa parte, o sindicato reclama que se reduza o número de pacientes que atenden cada día. Este ano haberá 136 novas prazas de pediatras en atención primaria e médicos de hospitais comarcais. O Goberno galego deu o visto e prace á convocatoria, que se ven sumar as máis de 5.400 prazas xa convocadas en todo o ámbito sanitario. Por primeira vez convócanse prazas fixas para enxeñeiros biomédicos. A Xunta tamén aprobou investir máis de 15 millóns de euros no servizo de hemodiálise extrahospitalaria na área sanitaria de Vigo.
A xuza que investiga o accidente do 18 de xaneiro en Adamuz, no que morreron 46 persoas, autoriza que se analice o contido das caixas negras dos 2 trens sinistrados e das cámaras de seguridade que hai instaladas no interior dun dos convois. Entre tanto, a Garda Civil descarta que a traxedia se producira por unha sabotaxe. Pon o foco no estado dos elementos da vía. A Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios detectou incongruencias na documentación sobre as soldaduras precisamente no lugar do sinistro, documentación que lle remitiu á empresa encargada da súa supervisión. E todo, mentres o ministro de Transportes recoñece erros por parte do Adif. Lo que Adif hace de buena fe es llevarse otros elementos que pueden servir de contraste, documentarlos, caracterizarlos y examinarlos. ¿Dónde está el error de Adif? A posteriori, probablemente no comunicárselo a la autoridad judicial con carácter inmediato. Pero yo creo, sinceramente, que Adif no ha actuado de mala fe. Esperemos que non tivesen que descubrilo antes, pero saben canto custa un ataúde? Pois pode custar de media en España uns 1.200 euros, pero o prezo varía sustancialmente segundo a calidade. Un ataúde de gama baixa con acabados simples e madeiras modestas, sen apenas decoración, pode andar polos 600 euros como máximo. De gama media, pois eses que adoptan a ofrecer as compañías de seguros, poden chegar ata os 1.500 euros. E o tope de gama, os máis elaborados e materiais máis nobres, alcanzan os 3.500. Nunha funeraria de Valladolid, parece que lle daban gato por lebre á xente. Hoxe comezou un macroxuízo contra os donos e os traballadores desa funeraria. Están acusados de enganar as familias e de facer un cambiazo. Os ataúdes dos falecidos no momento da incineración eran outros. As 23 persoas que hoxe sentan no banco dos acusados da Audiencia Provincial de Valladolid son empregados e a familia propietaria da funeraria El Salvador. A Fiscalía pide en total para todos eles máis de 200 anos de cadea. Segundo a Fiscalía, reutilizaron preto de 6.000 cadaleitos e ornamentos florais durante polo menos 20 anos. No momento da incineración activaban o ventilador do forno, pero non os queimadores. Cando a familia marchaba, cambiaban os cadaleitos por outros de menor valor. Nalgún caso, mesmo por cartóns, para despois revendelos como novos para outros servizos funerarios. O sorprendente é que todo saiu á luz no 2017, cando o propietario denunciou un exempregado por extorsión. Este pedíalle cartos por non revelar fotos dos finados fora dos cadaleitos. Cando a policía rexistrou a súa casa, atopou máis de 700 casos con fotos e notas detalladas do acontecido durante polo menos 20 anos. A listaxe de delitos dos que se lle acusa é longa: organización criminal, estafa agravada, falsedade en documento mercantil, branqueo e contra o respeto dos defuntos. 900 familias denunciaron estes feitos nun xuízo que se prevé se prolongue ata o mes de xuño. Están chamados a declarar case 250 persoas entre testemuñas e peritos. Confesa que mata a súa caseira e preséntase ante a comisaría. Os axentes atoparon a muller de 30 anos morta no sitio no que el lles dixo. Polo de agora non trascendeu por que a matou. Nuestra llegada hemos encontrado a una mujer de unos 30 años sin signos de vida. Solamente hemos podido confirmar el fallecimiento. E parece unha película. A policía persegue polas rúas de Fuenlabrada en Madrid 2 homes que roubaron unha furgoneta. Para evitar que os deteran, os ladróns non dubidaron en fuxir a toda velocidade, poñendo en risco a súa vida e a do resto de condutores. A persecución remata cando os ladróns baten contra unha casa. Tráxico suceso esta fin de semana en Carballo. Morreu un neno atragoado cun caramelo de goma. Contra as 8:30 da tarde, o 112 recibía o aviso o pasado sábado. Movilizábanse todos os efectivos e tentaron reanimar o neno. Conseguiron extraer a goma, pero por desgraza non puideron salvarlle a vida. Tan só tiña 2 aniños. En Pontevedra deteñen 2 homes en menos dunha semana por incumprir ordes de afastamento. Nun dos casos tamén houbo unha presunta agresión. A policía foi ata o domicilio despois de que un home agredira a súa exparella e comprobaron que levaba unhas semanas residindo coa muller, malia que tiña prohibido achegarse a menos de 100 metros dela por unha condena previa de violencia machista. Prendérono e o detido ameazou a vítima diante mesmo dos axentes.
E fíxense, un condutor multiplicaba por 8 a taxa de alcohol permitida e provocou un accidente moi grave en Cuntis. Multiplicar por 8 a taxa implica ter 2 miligramos de alcohol por litro de sangue. E para chegar a esa taxa teríamos, por exemplo, que tomar 15 cervexas. Ademais, supón estar ao borde dun coma etílico. O accidente produciuse no lugar da Anllada, nun treito recto da Nacional 640 limitado a 50. Un coche, intentando adiantar un tractor, impactou con el e foi bater despois cunha casa. Na beirarrúa estaba unha muller que acababa de baixar do autobús dunha excursión e levouna por diante. Os primeiros en acudir foron os donos da casa e o alcalde de Cuntis que circulaba pola zona. O coche quixo rebasala igual, polo que ela nos contou, xa iba bastante rápido o coche, mas o que nos contaban os que estaban aquí, que xa habían visto pasado de velocidade, e xa lle dou por detrás e o coche xa se estampou aquí contra a casa e xa non hubo, de feito o estrondo foi, pero como unha bomba. E xa nos encontramos o coche contra a casa, a pobre señora que estaba xa ca súa fractura na perna. Eu viaxaba coa miña nena e dixen a miña nena chamo ao 061 porque había feridos e nada, bueno, pois poñer un chaveco e poñernos a dirixir o tráfico, non? Mentre non viñeron os servicios de emerxencia, había sido un impacto bastante forte. A muller tivo que ser trasladada ao hospital en estado grave. O condutor do coche, un exxogador de terceira división, presentaba síntomas de embriaguez e mesmo se mostrou agresivo inicialmente. Bastante agresivo con certos compañeiros que había por aquí, bueno, hasta que chegaron os axentes de tráfico non estaba el moi colaborador, por así decirlo. O condutor deu unha taxa de alcohol 8 veces superior á permitida. En Tomiño esta mesma mañá un accidente deixaba 2 persoas feridas, bateron frontalmente 2 coches despois de que un dos vehículos invadira o carril contrario. A forza do impacto desprazou un dos turismos fora da estrada e acabou nunha leira. Os feridos son os 2 condutores, un é veciño de Tomiño, o outro de Gondomar. Os 2 foron trasladados en ambulancia ao Hospital Álvaro Cunqueiro. A DST acaba de pôr en funcionamento 2 novos radares fixos en Galicia. Están en Carral e en Vigo. Insisten en que o obxectivo non é recadar cartos, senón preventivo, que a velocidade inadecuada está presente no 24% dos accidentes mortais e hai que acabar con esa cifra. A velocidade inadecuada está detrás do 24% dos accidentes mortais. Tan só o ano pasado en Galicia unhas 20 persoas perderon a vida por este motivo. Dai que a DXT continúe coa súa campaña de implantación de novos cinemómetros. Galicia suma xa 226 en total. 2 deles son novos, un na VG20 que circunvala a cidade de Vigo nun tramo de baixada en dirección ao Hospital Álvaro Cunqueiro, o outro no concello coruñés de Carral na Nacional 550. Como sempre que se instala un, empezo o debate sobre a súa intencionalidade. Quero antepoñer sempre a prevención antes que a sanción. Para cumplir as normas, de vez en cando hai que obrigarnos. Se non o facemos por voluntad, pois teñen que ser medidas coercitivas. Un sitio de doble carril tiña e a xente aceleraba, adelantaba. Al final hay que prevenir riesgos y creo que la gente cuando le va al bolsillo, ahí sí que se previene. Este de Carral limita a velocidade a 70. Está situado no punto kilométrico 15, un lugar cun historial de sinistros que os dalí non esquecen. Sí, a mí sobre todo un cliente que se matou aí. Durante este primeiro mes, ningún dos 2 novos radares multarán. Iso si, a DST mandará avisos por carta cos excesos de velocidade. Insisten que a intención non é recadatoria. Después de todas las veces que nos han avisado allí con los carteles y todo, creo que sería un poco el género tonto que te pillara, ¿no? Podemos velo a diario en vilas e cidades, coches mal estacionados que conxestionan a circulación. Tanto é así que as multas de aparcamento indebido son as máis habituais. Nuria. Coches aparcados en dobre fila, Marta, en carga e descarga ou nas prazas reservadas para as persoas con discapacidade. Son unha constante en todas as zonas urbanas galegas. De feito, aquí en Pontevedra representan xa máis da metade do total de sancións. Tampouco hai moito sitio onde aparcar, entonces a xente busca esa vida. Sí, múltate rápido. Teñen que pasar eles 2 veces, claro, pero se che coincide xusto co deixas, pasan e volven a pasar os 15 minutos, son 15 minutos. Pola mellora da circulación. Isto axuda a fluidificar o tráfico, efectivamente. Hai 16 supostos de aparcamento irregular que son motivo de sanción segundo o Regulamento Xeral de Circulación, pero un deles é o máis común, incumprir os 15 minutos de máximo que impón este sinal.
Nada, están pendientes do coche que deixan aquí porque senón xa saben que as multas son 15, non pasa ni un minuto. Tuve que sair do establecemento no que estaba para cambiar o coche porque sabes que aquí sí ou sí levas a receta para casa como te pases. Igual son 30, sí. Non cumplen os horarios e nós por aí estamos jodidos, por así decirlo. Moitas veces temos que aparcar mal e a policía jódenos con o tema das multas e iso todo, non? Francisco, que é mensaxeiro, e outros traballadores queixanse de que estas prazas de carga e descarga, son ocupadas a miúdo por outras persoas que non están autorizadas. Un xesto incívico e, ademais, pouco empático co resto de condutores que, segundo os expertos, foi a máis tras a pandemia. A Garda Civil detivo un home de 51 anos en Lalín. Está acusado de roubo con violencia. O detido mesmo chegou a derramar gasolina arredor da casa que tentaba roubar para prenderlle lume. Alejandro. Sí, efectivamente, Marta, os feitos aconteceron o pasado 24 de febreiro, cando este home accedeu ao interior desa vivenda empregando unha escaleira e rompendo unha fiestra. Xa no interior ameazou a persoa que ali vivía empregando unhas tesoiras, tamén rouboulle 130 euros e tamén derramou gasolina coa intención de prenderlle lume á vivenda. Ante esta situación, a víctima non lle quedou máis remedio que agocharse nun dos cuartos desa vivenda. Este home, como ti ben indicabas, xa foi detido, xa pasou a disposición xudicial e xa ingresou en prisión como presunto autor de varios delitos, entre eles roubo con violencia ou intimidación ou tamén retención ilegal. E os hostaleiros de Ferrol que sufriron roubos durante as últimas semanas están un pouco máis tranquilos porque a Garda Civil acaba de deter dúas bandas de ladróns e considéranos os autores desa vaga de roubos en negocios de hostalería e en vehículos estacionados. Os 4 detidos están a disposición da xustiza. A Policía Local na Coruña acaba de precintar a Casa Carré. É un singular inmoble modernista expropiado polo Concello hai case 2 anos. Tomaron a medida despois de que tentaran entrar nel varias veces para roubar. O edificio está pendente dunha rehabilitación para que poida ter un uso social. E a fin de semana deixaba tamén unha nova liorta con 2 feridos nun local de ocio nocturno en Santiago. Ocorría no interior dunha discoteca na que a policía identificaba ata 10 implicados na pelexa. A zona do ensanche de Santiago de Compostela volveu a ser o escenario dunha liorta nun local de ocio nocturno. Ocorreu contra 6 da madrugada do pasado sábado cando ata 10 persoas se viron implicadas nunha pelexa no interior desta discoteca da Rúa Santiago de Chile. Por mor do altercado desprazáronse ata o lugar axentes da Policía Local e da Policía Nacional que procederon á identificación dos implicados. Tamén os servizos de urxencias sanitarias que atenderon as 2 persoas que resultaran feridas. Foi no interior do local porque non puderon botalos fora, que senón botábanos fora, como ten pasado máis veces, ¿no? Este tipo de problemas sempre acontecen a partir das 4 da mañán. As 4, 5, 6 da mañán, cando a xente está pasadísima de alcohol e de drogas, xa non distinguen un uniforme dunha farola. Temos visto vídeos onde lle agreden a propia policía. Este altercado súmase ás constantes liortas que os veciños do ensanche levan xa meses denunciando. Dende a Asociación Veciñal Reigame identificaron ata 15 locais nos que esta sorte de incidencias se deron en máis dunha ocasión. Entre eles atópase a discoteca na que se produciu a pelexa esta fin de semana. Unha gota máis que ven a colmar o vaso da paciencia, ¿no? É un local dos reincidentes. Nos entendemos, porque así se solucionou en outras cidades, adiantar o horario de peche dos negocios de ocio nocturno en zona residencial un par de horas. Son os reclamos da veciñanza ante o último episodio de violencia nocturna no centro de Santiago, polo que até o momento non trascenderon denuncias ou detencións. Nos Estados Unidos investiganse o tiroteo en que morreron 2 persoas en Texas está relacionado cos ataques a Irán. E es que as autoridades creen que o home que disparou, abatido pola policía despois, puido actuar motivado pola operación que se desenvolve no Golfo Pérsico. Levaba unha camiseta coa bandeira iraniana en que se lía propiedade de Alá. Ademais dos 2 falecidos, deixou 18 persoas feridas e 3 delas están en críticos. Máis cousas, o ascensor panorámico Halo de Vigo cumpre 2 anos, cuns 5.000 usuarios diarios. O Halo é xa unha icona arquitectónica da cidade viguesa premiada internacionalmente, pero é sobre todo unha infraestructura que mellora a calidade de vida a uns 50.000 veciños, Mar.
Pois o movimento aquí é constante, o ascensor ten 2 cabinas con capacidade para 17 persoas, é unha viaxe en vertical de 50 metros que en apenas segundos salva un gran desnivel entre a parte alta da cidade, Vía Norte, onde estamos nos agora, e a parte baixa, García Barbón. Beneficia directamente a uns 50.000 veciños desta zona que evitan así dar unha gran volta e ademais cun desnivel importante. E ademais o uso do halo, que son 5.000 viaxes diarias, 2 millóns o ano, así o certifica. E ademais o gran ascensor ten unha estrutura futurista con 9 premios internacionais. É un gran anel de 90 metros de diámetro que se converteu en 2 anos nun símbolo da cidade. Era dar unha volta terrible, ahora llegamos enseguida abaixo, a verdad que sí, estoy contenta. Porque si no tienes que meterte una caminata de igual 1 kilómetro, 2, con unas cuestas enormes, así que te ahorra mucho tiempo. Vivo aí abaixo, entón sempre estou subindo, baixando. Está super ben. Unións Agrarias pide medidas urxentes para evitar a entrada da peste porcina africana. A Organización Agraria reclama un plan preventivo liderado pola Xunta no que inclúan medidas inmediatas para reducir a poboación de xabaril. Entre elas, a caza profesional deste animal. Din que provocan danos nas explotacións agrarias por valor de 15 millóns anuais e que provocan tamén ata 10 accidentes de tráfico diarios. Que fixe por zonificacións a densidade máxima de animales e que ali onde non chega a caza cinesética se implementen novos sistemas de captura xestionados de forma profesional e novos sistemas de caza non cinesética. Biólogos e confrarías están a tomar mostras para comprobar o estado dos bancos marisqueiros moi prexudicados polas fortes chuvias. O exceso de auga doce provocou a morte de ameixas e berberechos e hai que preparar xa un plan de actuación. O pé da Ponte da Toxa está o banco marisqueiro máis importante da confraría do Grove. Ali as primeiras impresións das mostraxes non son boas. Nos outros capítulos é verdad que morreu a fina, pero a japonesa aguantouse. Sin embargo, agora no muestreos vese que está aparecendo morto de todo. Algo semellante sucede en Cesante, Redondela. Estuvemos facendo unhas pruebas aí nos viveiros que tiñamos e non aparece nada. Estuvemos mirando máis hacia baixo que mar aberto tamén. Nada, está todo perdido. Levan dende comezos de anos en mariscar. Si pinta como preveemos, haberá moita xente que non aguante. A chuvia afecta considerablemente os bivalvos. Uns parámetros de salinidade e temperatura específicos que ao final, cando se cambias un pouco nada, pero tan intensamente durante estes 2 meses, todo o día, de xeito tan intenso como foi, pois sí que se nota. Para poder actuar é fundamental contar coa información científica que aportarán as mostraxes que está a coordinar a Consellería do Mar. Ver se é un banco no que se pode seguir traballando ou é un banco que pois hai que parar, o sea, non se pode traballar e hai que cerrar a actividade nel. A conselleira explicou que en función da situación do banco e do número de persoas que vivan del, determinaránse as medidas e axudas necesarias. O tema de perforar dedos e facer un implante nun dedo, iso é algo que é totalmente antianatómico, con malos resultados, infección, desgarros e grandes problemáticas. Escoitamos un perforador profesional a raíz desa perigosa moda de facer piercings nos dedos. Puxouse a filla de Kim Kardashian e as redes fixeron o resto. Escoiten os riscos que aneladores e médicos advirten que poden supoñer. Na foto que vimos xa se ve que está presentando un rechazo, o sea, eso supoño que será algo moi reciente, desde o primeiro momento a anatomía que vai intentar é expulsar ese corpo extraño, xa que non está ben situado nunha zona que permita facer eses traballos. A filla de Kim Kardashian puxo de moda os piercings nas mans, sobre todo nos Estados Unidos, pero tamén chegou ata aquí esta moda perigosa. Por suerte ou desgracia, a xente ve cousas nas redes sociales que pensan que todo é viable. E, bueno, hai veces que non lle parece moi ben que lle digas desde un punto profesional que hai cousas que non se deben facer. Sempre interpoñemos traballos de calidad, seguridade para o cliente antes cos cartos.
Concorda nisto a Asociación de Perforadores Profesionais de España, que non calquera parte do corpo vale para facer un piercing e que os dedos son moi delicados. Maiores dos riscos que podan ter de rechazo ese implante que se fai na propia man, a maiores temos esas infeccións asociadas, posto que, como decíamos, as nosas mans son moi útiles, traballamos moito con elas, a veces as modas teñen riscos asociados e que, bueno, pois temos que ter en conta a saúde. Ademais, engaden os expertos, hai moita probabilidade de enganchar o pendente e que se produza un desgarro. Miren, é unha das principais causas de cegueira no mundo, pero non dá síntomas ata que os danos son irreversibles. Falámoslles do glaucoma. Vaise perdendo o campo visual. Primeiro, o que se denomina visión periférica, pero como é moi pouco a pouco, o paciente pode non decatarse. Por iso din do glaucoma que é unha enfermidade silenciosa. O glaucoma é o dano no nervio óptico que se produce polo aumento da tensión ocular. Podemos ter dano no nervio porque esa tensión ven de moito tempo atrás. Por iso é tan importante a revisión anual, porque en este tipo de enfermedades tan silenciosas, onde non hai síntomas aparentes, cando se detectan pode ser bastante tarde. O meu marido tuvo o glaucoma e a tensión, eu asustei-me moito tamén cando ele tuvo a tensión que lle colleron, eu non sabía nada porque isso non dá dolor. Entonces é importante mirarse porque isso podes quedar cego. Mira, a tensión está perfecta e aparentemente está todo moi ben. Pero para todas esas cousiñas que nos conta, sería bo que fixeran unha revisión. O incremento da tensión ocular determinado a xenética, así que o que hai que facer son revisións para detectalo a tempo. Que eu, por exemplo, teño antecedentes familiares, meu pai está operado de glaucoma varias veces e entonces, bueno, son consciente de que hai que mirala. Por que coidarse, neste caso, pasa por mirarse cada ano. O BNG presentou hoxe a súa campaña para este 8M, o Día Internacional da Muller. Este ano escolle o lema Mulleres á fronte, coa idea de subliñar a necesidade de non baixar o ritmo na loita pola igualdade e contra a violencia machista. Ana Pontón insistiu tamén na necesidade de mellorar as políticas de conciliación. Por eso queremos poñer en marcha un plan de ampliación da rede de escolas infantís de 0 a 3 con recursos, con obxectivos que nos permita que a rede pública lle ofreza ás mulleres e aos homes do noso país unha alternativa de conciliación que é fundamental nestos momentos. E imos con adianto do tempo falándolles deses chubascos que van poder caer á tarde. Esa fronte estivo vente e muda nesa parte máis oeste da provincia da Coruña. Na Costa da Morte desta hora vai entrando cara ao interior. Mentres tanto, as temperaturas máximas foron subindo e desta hora xa temos 16 graus en Ferrol ou 15 en Santiago de Compostela. Pero xa saben, con máis detalle en canto rematen os deportes, aquí nos minutos. No Rosal piden protección especial para este magnolio, o máis grande de Galicia e dos máis grandes de Europa. O seu tronco mide máis de 3 metros e a súa copa uns 30. Dende o Concello reclamarán para que se poida incluir no catálogo de árbores senlleiras, algo que tamén secundan os seus propietarios. Fíxense na súa beleza. E viaxamos máis de 3.000 anos atrás na historia para recordar o último gran faraón do Antigo Exipto, Ramsés II, a través dunha exposición que acaban de inaugurar sobre el en Londres. Ofrece case 200 pezas de valor incalculable entre sarcófagos, xoias, máscaras funerarias, ademais da súa propia momia e doutras de mascotas que o acompañaron na súa vida. Ramsés II gobernou durante 67 anos e tivo máis dun 100 de fillos. Iso é algo máis que unha familia numerosa. Pasen moi boa tarde.